Que tal? Moi boa noite, un saúdo dende a televisión local de As Pontes. Unha xornada máis, un venres máis, ademais, por tanto, pechamos semana. Traémosvos a información local a este medio de información e de servizo local. Principiamos falando do que vai ser, sen dúbida, o tema da fin de semana. Unha fin de semana de Entroido, pero tamén unha fin de semana, sobre todo, de Grelo, de Feira do Grelo. De feito, xa tíamos actividades con esas colaboras ao longo desta mañá cos colexios e tamén co espectáculo que neste momento se desenvolve de monólogos no Auditorio Municipal. Pero nos vayamos un pouco co que nos agarda esta fin de semana coa 45 edición xa da Feira do Grelo. Conta atrás para que arrinque o gran acontecemento do Entroido das Pontes e que estamos a unhas horas de que comece a edición número 45 da Feira do Grelo. Dúas xornadas de actividades do máis variopintas entretidas para público de todas as idades, con música, artesanía, boa comida e cun obxectivo primordial, poñer en valor o sector primario, todo o que este nos ofrece e os seus profesionais e que son piares imprescindibles da nosa economía. Así explicaba a Edith de Cultural na Tenreiro. Non é unha festa máis, eu creo que é a festa gastronómica por excelencia. Temos a feira de fungos e cogumelos, temos a feira do mel e queixo de goente, pero sin lugar a dúbidas o grelo é o produto estrelado dos nosos campos e unha seña de identidade. Lograr chegar a 45 edicións fala non da importancia que ten este produto na nosa economía, na nosa cultura e na nosa tradición gastronómica. O programa deseñado este ano dende as Concelleiras de Cultura e Turismo arrinca vai unha hora da man do humor de Juan Anillo, Virginia Riezu, Javier Traba e Doli, co espectáculo Dejarme Solo, e o que lle botaremos unha ollada xa o luns. Xa para mañá teremos nova edición do Mercado de Artesanía e Produtos de Tempada na Rúa Ramón Cabanillas, dende as 10, e onde tamén poderemos atopar o colectivo de amigos da Madeira. Algo máis cedo, ás 9 xa estará a pleno rendemento na Avenida da Coruña, Freixoeira Municipal, e ao seu carón poderemos visitar a mostra de razas autóctonas de Galicia, da man de Boaga, onde das 12:30 tamén poderemos degustar gratuitamente pinchos con galiña de mos, tenreira cachena e poldro galego elaborados por Antonio Díaz. Outra das citas que nos agardan mañá será o faladoiro sobre razas autóctonas galegas, a nova política agraria común para 2028 e o que vai supoñer o novo acordo de Mercosur. Unha xornada que se vai desenvolver na carpa da Praza da América, dende as 11:30 da mañá, coa presenza de persoas expertas na materia. E, por suposto, temos que falar de música, porque os Trevillas e Canabella van ser os encargados de puñer a banda sonora a este primeiro día de feira. Iso sí, o día grande da fin de semana será domingo, porque contaremos con nova edición do certame de cestas de grelos e onde se van premiar non só o produto de mellor calidade, senón tamén a cesta mellor engalanada, cos premios neste caso por valor de 1.500 euros. O concurso que arrincará ás 10, coa valoración do xurado, vai se desenvolver tamén na Praza da América e a entrega de premios está marcada para as 11:30 neste mesmo escenario. Tamén durante a mañá volverán a abrir os postos de artesanía dos amigos da Madeira, de produtores da zona na Rúa Ramón Cabanillas, a mostra de animais de pura raza galega de Boaga e a Freixoeira arrincará ás 8, coa venda de freixós a un prezo de 5 euros por decea. Unha das convocatorias estrela da xornada será a degustación popular de cocido dende as 12:30 no patio de Santa María, a un prezo de 25 euros por persoa. E para completar a xornada nada mellor que a música por partida triple. Iso sí, teremos pasarrúas durante a mañá con No Cómbaro e Papo Rubio, e xa tarde no lobby dende as 6 co concerto dos Troianos de Compostela dedicado á historia precisamente da Casa da Troia de Santiago. Bueno, neste caso tamén ven da man dun dos nosos veciños, Miguel Ferreiro, que forma parte desta agrupación, que, bueno, que tiña moita ilusión, lle facía moita ilusión traer este espectáculo ás Pontes, e, bueno, tive unha oportunidade de velo a través de distintos vídeos, ver o seu as súas actuacións en varios lugares, e a verdade é que creo que unha aposta moi interesante no sentido de que non é simplemente unha representación musical, sino que vamos a ter unha historia riba do escenario, non? Vamos a ter como unha especie, vamos a chamalo musical, non? Que vamos a ter a parte narrativa con unha persoa que nos vai contando como era esa Compostela de principios do século XIX enlazada ca música tradicional galega que é coñecida por todos e por todas as xeracións, e irrelevante a idade que teñas, porque ao final son cancións que están aí sempre presentes nas nosas vidas. Creo que pode ser algo moi interesante, creo que, como ti ben dís, pode ser unha aposta segura e que vai ter boa acollida por parte do público das Pontes. Un listado de actividades no que non teremos tempo para aburrirnos grazas á calidade e variedade das propostas programadas dende a administración local e que de seguro volverán facer das Pontes, se o tempo o permite, un dos epicentros do Entroido da comarca. O grelo e o cocido protagonistas, por tanto, a boa mesa, o bo xantar e coa colabora un ano máis tamén de Coempo a traveso dos nosos establecementos taleiros.
O tecido hostaleiro pontés tamén se suma ás celebracións do Entroido e, por suposto, será da man do seu bo facer entre fogóns. Así as cousas dende hoxe mesmo, e ata o martes da vindeira semana, 15 negocios de hostalería xunto coa Asociación Coempo van reeditar as xornadas gastronómicas de Entroido, unha convocatoria coa que se busca impulsar o sector e que volverá a servir para dar visibilidade á hostalería da nosa vila, á súa calidade e ao seu atractivo. Serán 5 días nos que restaurantes, bares, cafeterías e mesóns van elaborar dende petiscos ata menús e propostas gastronómicas vencelladas con estas festas, e onde o cocido e os grelos, por suposto, van ser os protagonistas. Para os máis clásicos, saiban que o tradicional cocido servirase ao longo destas xornadas no Medulio, La Tremenda, La Caseta del Parque, Casa Díaz, A Fervenza, Mesón Sete Camiños, no Bar Daniel ou no Xantar. Os que se animen a ir de tapeo terán suculentas propostas en pequeno formato, por exemplo, no Colador, no Jardín, na Fervenza, a Taberna de Pancho, La Tremenda, La Caseta del Parque, o Medulio, no Venus ou no Trastoi 3. E xa para os que prefiran algo menos clásico, en De la Pícola, no Lar de Endesa, no Daniel ou na Tremenda, haberá dende pizzas de cocido a menús especiais adicados ao grelo. Agora, o complicado será decantarse por unha destas saborosas propostas e que van poñer o mellor sabor de boca o Entroido pontés. Pero dende Coempo teñen outra celebración esta fin de semana, por se foran poucas, co Entroido e co grelo, tamén celebraron mañá San Valentín. Por tanto, tamén temos canto a San Valentín, unha conmemoración a traverso da Asociación Coempo e do comercio local. A marxe da campaña gastronómica que Coempo vai realizar xunto co sector hostaleiro local con motivo da Feira do Grelo, a entidade que preside Monserrat Castelo tamén ten outra convocatoria para esta fin de semana. Neste caso, co comercio e proximidade como protagonista e co Día dos Namorados como tema central. Estamos a falar de póker de Cupido, mediante o cal os clientes poderán facerse con atractivos premios para desfrutar en parella ou tamén en solitario. A dinámica da campaña do máis sinxela, porque tan só temos que guardar os tickets de compra de máis de 10 euros emitidos entre o día 7 e ata mañá mesmo nalgunha das tendas asociadas a Coempo. Xa mañá no posto que vai quedar ubicado no mercado municipal, de 11 a 1:30 da tarde, e facendo a entrega do noso ticket, poderemos escoller unha carta que pode estar premiada con bonos relax, ceas, viaxes de fin de semana, vales para gastar no comercio local e infinidade de agasallos para poñerlle o broche de ouro a esta festa dos namorados. Tempo de grelo, tempo de Entroido, martes o martes de Entroido, pero como sempre a fin de semana xa moi intensa. A ver se o tempo permite sacar a rúa os disfraces, non verá que leválos a coberto, pero evidentemente eses disfraces son para o Entroido, hai que sacalos. E a ver o martes como estamos para a cabalgata. Todas as opcións postas en que o martes podamos ter a nosa habitual, festiva, exitosa cabalgata de Entroido. De momento, o primeiro é anotarse. A marxe da Feira do Grelo, o Entroido pontés tamén, para que visitantes de toda a comarca se animen a participar e así facerse cos máis de 7.000 euros en premios que se porán en xogo este ano. Así as cousas, ata o mesmo luns, ás 12 do mediodía, vai ser posible chegarse ata o rexistro municipal e ali cumprimentar a pertinente inscripción para sumarse a esta festa coa que as Pontes vai pechar, neste caso as celebracións en honra do Encarnal. A inscripción incluirá o nome, apelidos, DNI, teléfono e enderezo de cada participante coa descripción do disfraz e o seu título, ademais da categoría na que se vai tomar parte. E que un ano máis, Cultura dividirá a cabalgata en meniños, categoría infantil individual, parella e grupos, categoría de grupos de adultos, parellas ou disfraces individuais de maiores, ademais de carrozas e grupos de centros educativos. No tocante aos requisitos, os grupos deberán ter un mínimo de 4 integrantes, se se trata da categoría adulta e de 4 tamén na infantil, mentres que a categoría de meniños estará limitada a menores de ata 6 anos de idade. Todos os que compitan nesta cabalgata deberán afrontar o percorrido íntegro da mesma con saída da Avenida de Montecaxado ás 5 da tarde e remate na carpa do Patio de Santa María. Con respecto aos premios, en adultos haberá un primeiro premio individual de 100 euros e un segundo a 75, mentres que as mellores parellas loitarán por un premio de 225 e outro de 100 euros. En infantil e meniños haberá 2 premios de 50 euros para os mellores disfraces individuais e 2 de 75 euros para as mellores parellas, mentres que unha vintena de meniños recibirán vales por valor de 25 euros. En grupos teremos premios de entre 300 e 700 euros segundo o número de componentes e na modalidade de carrozas haberá premios de 850, 675 e 550 euros para as 3 mellores propostas. Ademais, haberá unha categoría específica para centros educativos con premios de 400, 300 e 200 euros. As bases da convocatoria xa se poden descargar dende a web municipal e tamén se poderán pregar a sede electrónica para formalizar a inscripción, como máximo ata a xornada do luns. E unha referencia sen dúbida inexcusable do Entroido son os bailes. Temos unha oferta do máis variada e ampla.
Unha das propostas máis populares do Entroido segue a ser, neste caso, os tradicionais bailes tanto para o público infantil como para os adultos. Esta fin de semana teremos precisamente propostas para todos os sectores. Comezamos no Norte Endesa. Ali dentro duns minutos contarán coa actuación da Orquestra Los Satélites nun evento de entrada libre organizado polo Grupo de Empresa Endesa. Xa para mañá teremos dobre cita no mesmo emprazamento. Dende as 5 co baile infantil de Entroido con xogos, música, pintacaras e certame de disfraces e xa ás 11 da noite coa proposta para o público adulto, que amenizará o DJ Alex Somero e onde tamén se van premiar os disfraces máis orixinais da xornada. E para completar a festa, na noite do luns, dende as 10, haberá nova actuación musical a cargo do cantante de Los Españoles, Robert Berrios, nunha festa tamén de entrada libre. E no Liceo tan só temos baile infantil de Entroido, como é habitual na tarde do luns, dende as 5, no seu local da Avenida de Galicia. A xornada contará con música, xogos e multitude de actividades do máis entretidas que van estar dirixidas polos monitores e monitoras do Espazo Infantil Picariños. A entrada tamén será de balde. Onte foi xoves, onte, por tanto, tocaba Xoves na Biblio e onte tocou un obradoiro de debuxo. Os xoves na Bilbio volvían onte abrir as súas portas a unha proposta artística dirixida que os usuarios máis novos desen renda solta a súa creatividade co lápis. Nesta ocasión contouse coa colabora da ilustradora Silvia Rábade, que foi a encargada de dirixir un interesante obradoiro para aprender a deseñar caras. E que ás veces semella moi complicado plasmar nun papel o que a diario vemos no espello, pero grazas a unha serie de sinxelos consellos, trazos simples e algún que outro truco, os nenos e nenas participantes nesta iniciativa foron quen de dar vida a alegres facianas, a outras tristes, algún que outro enfurruñado ou unha faciana máis propia dun filme de medo. Nobody wants to be alone. Nobody wants. But there is a world outside your phone. If you see the bright side, you'll be free. Trovarme a mi és el millor regal que tinc. Let's forget it tonight. You will see. Trobar-te a tu és el millor regal que tinc. Let's forget it tonight. Agua. Pretty girls stay home alone. Puc estar-me fent res, igual que ho fan les flors. Believe in me, it's the best present that I have. Vaig sempre tan de pressa que no ho veig. Vull atrapar-ho tot i ara em conformo amb menys. Your days and your na-na-na-na-na nights, running and running away. De la teva pell no fuig, tu vas emportant segur. Tras desta xornada máis artística, o xoves da vindeira semana tocará regresar ao escenario da Casa do Peso e da man dunha das grandes contadoras de historias non só de Galicia, senón de todo o país, porque visitará as Pontes Paula Carballeira. A autora de Fena estará na nosa vila da man do seu último proxecto. 3 irmáns, 3 camiños e 3 grandes perigos. Unha historia protagonizada por 3 irmáns que deberán afrontar 3 problemas diferentes e con tamén 3 posibles decisións que cambiarán o seu futuro. A función, recomendada para maiores de 4 anos, dará comezo ás 6 da tarde, como sempre, con entrada libre ata completar aforo. Como cada venres tamén toca falar de cine, temos dobre sesión mañá, temos sesión única domingo, temos unhas películas, como sempre, moi recomendables. A Casa do Peso tamén vai contar esta fin de semana coa programación cinematográfica á altura das grandes salas comerciais de todo o país e que unha das películas chamadas a ser protagonista da vindeira gala dos premios Óscar, xunto cunha proposta infantil de animación, son as dúas opcións que podemos atopar na carteleira pontesa da fin de semana. Comezamos coa proposta para o público adulto da man de Marty Supreme, o último filme protagonizado por Timothée Chalamet, xunto con Gwyneth Paltrow e con Josh Safdie na dirección. Este drama con tintes de comedia un biopic da estrela do ping-pong Marty Reisman, un rapaz de clase humilde que buscará todos os medios posibles para facerse famoso, incluso iniciar a súa andaina deportiva con perigosas apostas ilegais, pero que finalmente o levarán a disputar uns Xogos Olímpicos. Tengo un objetivo. Si crees que es una suerte, te equivocas. Tengo la obligación de lograr algo muy concreto y esa obligación implica un sacrificio. Mi vida se desmorona, pero saldré de esta. Si necesitas ayuda, puedo dártela. Sé que cuesta creerlo,
pero este deporte llena estadios en otros países. Es cuestión de tiempo que me veas en portadas de revistas. Martin, no quiero controlarte. ¡Pero es inaceptable! ¡Inaceptable! Pero creo que no entiendes lo que está en juego. No tienes ningún poder aquí. ¿Y qué harás si tu gran sueño no sale bien? Eso ni se me pasa por la cabeza. Marti Suprem proxetarase mañá ás 7 ás 10 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. E para os máis pequenos temos A Frankie e os monstruos, un filme británico no que o protagonismo recae nun científico tolo que crea diferentes monstruos a raíz dos seus experimentos e dos que coida o seu axudante Frankie. Os intentos dun magnate do circo por capturar a todos eses monstruos para o seu espectáculo de fenómenos será a trama central dunha historia de amizade e de aventuras. ¿Estamos aquí escondidos, aferrados unos a otros y muertos de miedo? Sí. ¿Están preparados para ver monstruos? ¡Tenemos un éxito! Frankie es mi súper mejor amigo del mundo mundial, así que tengo que rescatarle. Es mi héroe. Lo lleva claro. Sí, no tiene nada que hacer. ¡Prepárate! ¡Al rescate! Hola. ¡Ah! ¡Una humana! Para una aventura monstruosa. ¡Humanos! ¡Por todas partes! ¡Vamos, monstruos! Mañá ás 5 da tarde en sesión neurodiversa e xa o domingo á mesma hora, pero nas condicións de iluminación habituais, podemos desfrutar desta longametraxe. Como sempre, as entradas xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. E toca pechar coa información deportiva, non para, por moito que sexa introduto. Xa veredes que temos un montón de citas para acudir. O Clube Deportivo As Pontes non ten descanso nestes días de festa e con dobre compromiso. Así o domingo ás 5 recibe Ural, un rival directo que marca a liña divisoria cos postos de descenso, pero que suma 6 puntos máis que os de Joaquín Breijo. Xa o martes chega a Copa na que os ponteses se medirán co Barallobre dende as 5 menos cuarto en campo rival. E os veteráns xogan mañá ás 4 en Cedeira e o conxunto senior feminino ten cita o domingo a 1 menos cuarto na Casa do Oleiros. Mañá temos tamén encontro do Xuvenisa ás 6:30 en Narón, na mentras que os B reciben o Luns o das 5:30. Pola súa parte, o Cadete ten cita domingo ás 12 ante o Mugardos e tamén o domingo pero ás 11:30 no Poboado celebrarase neste caso o choque entre o conxunto infantil e o Maniños. E para mañá sábado quedan o Alevín a Ánimas ás 10:30 e ás 11:30 o Benxamín Eume Deportivo. Seguimos con citas para mañá sábado, neste caso cos prebenxamíns. Os B xogan a 1:20 ante o Cariño no Poboado e os A 1 no estadio de Río Seco ante o Narón. En fútbol sala, o primeiro equipo do Esteo visita o Benavente mañá ás 7, mentras que os infantis e alevíns de preferente xogan nas Pontes en Montecaxado e os dous ante o Casás, o primeiro ás 4:30 e os segundos ás 6. Por a súa parte, o primeiro equipo do Lago Sport xoga mañá ás 4 na Fraga ante o Narón Freixo, mentras que o conxunto senior feminino visita Vigo tamén mañá ás 6, onde as agarda o Balaidos. Tamén lonxe da casa xogan os Cadetes A, que van mañá a Santiago ás 8 do Serán, onde neste caso teránse que medir o Restollal, mentras os B xogan o domingo ás 5:30 en Ferrol ante o Parrulo. Os alevins teñen encontro ás 5 en Santiago ante o Alto do Vento e xa ás 7 e ante o mesmo rival disputarás o choque entre o equipo infantil do Lago e os infantís do equipo Compostela. E como esta fin de semana vai ser do máis longa, xa o luns teremos Lago Sport Infantil A ante o Trola de Betanzos ás 5 e ás 6:30 os Cadetes A tamén ante o mesmo rival. A isto hai que sumar que mañá no Polideportivo Municipal da Fraga o Lago Sport vai ser o anfitrión da xuntanza de equipos femininos toda Galicia de categoría Benxamín e onde ademais do Lago van estar o Burela, o Poio e o Saraiva do Mar. Xa o sábado da vindeira semana, o día 27, novamente teremos nas Pontes concentración de equipos femininos, neste caso en categoría xuvenil e tamén baixo a organización do Lago Sport. Isto foi todo por este Venres 13. Ata aquí chegábamos por hoxe. Ata aquí chegábamos por esta semana, porque volvemos
o vindeiro luns. Será xa na previa da xornada festiva do Entroido. Grazas, disfrutade da fin de semana, o que o tempo nos permita, poñámoslle boa cara e bo xantar. Grazas, de caluns, boa noite e bo descanso.